Imos agora ata Nigrán, onde a creatividade e moita ilusión levaron un funcionario a crear a súa propia marca de zapatillas. Cascores do Arco da Vella busca plasmar a esencia dos seus deseños inspirados en Galicia sobre o calzado. Hai poucos meses que saíron ao mercado e a resposta dos consumidores está a ser moi positiva. Levan a esencia do mar, do aire, da terra e das cores de Galicia. Benjamín quixo marcar a personalidade galega no deseño da súa marca de zapatillas. Sempre me gustou a simetría, e iso xunto que vivo na zona de Nigrán Patos e me embeleso do paisaxe cada día, pois si se me ocorreu, por que non plasmalo, non? Facer unhas zapatillas con mensaxe asimétricas e que representen un pouco os iconos galegos. Creou a marca 7C Colors a partir das súas ganas, enfrontando as complicacións de entrar nun negocio descoñecido. Optei por pel de calidade, que admite correctamente a estampación digital, e non fabrico nos asteleiros aquí en Vigo porque non fabrica zapatos, senón sería aquí, todo nacional. Venden 4 modelos de zapatillas para muller que ademais son combinables entre sí. Cualquier par que escolles, se tes dous, pois é combinar pois a terra co mar, o aire coa terra, o aire co pulpo, e logo a representativa da marca que é 7C Colors. Polo momento, só as venden online en unha tenda da Praza da Pedra en Vigo, onde van un paso máis alá dos típicos souvenirs, apostando por creacións propias. A xente busca algo máis que o típico de souvenir de yo estuve en tal sitio e estas cousas, non? Entonces cada vez os diseños son máis traballados. Apenas hai uns meses que sacaron a venda as primeiras zapatillas e confían en que poidan ser un dos agasallos que triunfen este Nadal.